Se vos mola Rage Against the Machine, por exemplo, imos ver aquí un directo que teñen en Kerrang, me parece. Poñemos aí un segundo. Creo que teñan un aquí en Kerrang, ¿no? Ah, pues no. Ah, sí, aquí está. Están moi locos, Pero que oídes pasar guai neste bolo, certifico, bolo, Sí, Sheila, ten cuidado con esta peña no foso, Aquí están calmados, pero... Teñen este tipo de riff rollo Rage Against the Machine. E despois teñen melodías de voz nos retrosos máis melódicas, valga a redundancia. A ver, aquí esta banda, como vedes, no directo só levan unha guitarra e unha batera. Despois o resto está lanzado, vale? O baixo está lanzado e as electrónicas están lanzadas. Pero montan un cirio que podedes flipar, O sea, é unha banda que non sei se van soar ben, se van soar mal. Isto é unha banda de carpa, para min, Isto mete, de feito, no máis culto cara na carpa. Isto mételo na carpa do Resu, a que se vai liar, colegas. A que se vai liar. É de carpa, de verdade, que os metan na carpa. Porque se vai liar a de Dios, están moi locos, se poñen a peña moi arriba, vanse votar ao público, vai ser un Cristo. Sabedes ese tipo de show que dá Frank Carter, sendo a banda de Frank Carter inmensamente mellor que esta, xa vos lo digo, son mellor. Ese tipo de bolo que dá Frank Carter de que o dá todo, que tal, bueno, pues esta xente é unha animalada. Un puro show, de verdade, se vos cadra ben o horario, id a ver a Fever porque molan. E despois, a ver, por aquí arriba, por exemplo, a min Power Wolf, a min o Power Metal non me mola, pero a peña que lle mola o Power Metal de puta madre. Alter Bridge, a min o Hard Rock tampouco me mola demasiado, pero é un grupazo que quero ver, por suposto. E despois aí xa entramos un pouco no gordo do rollo, que xa vos digo que é a banda que máis quero ver, é Architects, basicamente, bueno, Architects e Ghost, quizáis. Basicamente porque o ano que Architects foron ao Reso non puden ir, porque curraba. Pero bueno, para empezar, Papa Roach, falámoslo ao principio, Papa Roach é un dos emblemas do nu metal. Non foi a banda, quizáis, que despois daquela época máis, non sei, que se viu máis arriba e tal, pero teñen temas que son putos himnos, entón teño moitas ganas de velos ali. E antes comentábanos aí Turbulencias, Quack, que molaba o tema que puxen para abrir, que era Last Resort. Ese tema, vou vos contar unha historia, ao final sempre acabo falando das miñas putas historias, pero que por eso estou aquí tamén. Ese é un tema que eu visitei a nivel cando compuxen a letra de Despertei e de Furacán para o disco novo. Eu sabía que quería tocar temas como a depresión e o suicidio, pero son temas moi delicados, e quería ver como tratalos, porque, hostia, ás veces algo pode parecer unha apoloxía do suicidio ou unha movida así, cando ti precisamente queres facer todo o contrario, non? Last Resort, que podemos poñer de fondo se queredes, que coñecedes todos, tampouco vos vou... Pero por si non coñecedes esa historia detrás, a canción máis coñecida... Imos lle baixar un pouco para poder falar. É a canción máis coñecida de Papa Roach, penso, vamos. Ben, esta canción ten unha historia detrás bastante fúnebre, digamos. Esta canción fala do suicidio, basicamente. E eu, sí, me fun a esta letra e vin como tratou e demais, e por eso coñezo bastante a historia da canción. O cantante de Papa Roach, que me tedes que perdoar, pero non me sei o nome, cando era novo, tiña un colega íntimo da infancia e tal, que estaba pasando aí por un proceso de depresión e tal e cual.
Conta él que nunha tarde así de carallada que se lle ocurriu unha vez máis aparecen as drogas, van volver a aparecer, me parece, cando falemos de algún outro grupo. Rapaces, tede cuidado coas drogas, eu non vou a ser aquí unha hermanita de la caridade, tende cuidado coas drogas. Non lle vou dar leccións a nadie, pero tende cuidado. Pois ocorreuselle, non sei se foron setas, ácidos, unha movida así, meternos nunha habitación e tal, non? Bueno, ese rapaz, o colega do cantante de Papa Roach, pegouse unha viaxe a que non voltou. Bueno, esas persoas que son propensas xenéticamente, que están... Non quero falar de medicina porque non controlo, pero tipo que dixo, o cantante basicamente o que dixo foi: antes dese día meu colega era unha persoa e a partir dese día meu colega era outra persoa e con tendencias depresivas e suicidas. E tentouno varias veces. Entón o tipo evidentemente se sentía hiper mega culpable porque el fora o detonante de levar aquela droga, que detonou en aquel, que supoño que non sería só a droga, non? Que habería algo máis. E esta letra fala diso. Xa vos anticipo que isto ten un final feliz porque ese colega del, hai un vídeo en YouTube, podedes velo, a día de hoxe está vivo, saliu desa enfermidade e está vivo e está contento e demás, supónse. Pero, por exemplo, o propio cantante de Papa Roach dixo que anos despois el se tentou suicidar. Entón, bueno, ten unha historia detrás, que parece unha canción así bastante contenta e tal, pero si así pola música, pero si ledes a letra, é unha canción que foi hiper mega censurada no seu momento. De feito, nas radios curtaban palabras directamente. Quitaban no estudo, tuveron que quitar mogollón de palabras, entonces hai ocos na letra, é brutal. Pero bueno, é un temazo e isto é un discazo. Entón, a min ver isto no reso, correctísimo, me mola. Vou no pasar de puta madre vendo esta peña, pero seguro. Ben, que máis quedaba polo reso? Bueno, as dúas bandas que quedan aquí arriba, basicamente, Slipknot, que non sei se fai falta dicir moita cousa de Slipknot, non? Pero o último ano que Slipknot tocou no reso, eu toquei nese reso. E teño un recordo de la puta hostia de... Tocamos o mesmo día que Slipknot, de feito. E teño un recordo da puta hostia porque foi un dos días máis felices da miña vida, porque tocar ali e despois irte a ver a Slipknot coa peña que queres a hostia, porque eu escoitei moito Slipknot de rapaz. E de feito, xa que falamos de cancións, podemos volver ao mesmo rollo. Unha das cancións que a min ao largo da miña vida máis me transmitiu unha sensación de... calquera sensación prácticamente, pero de angustia, de tristeza, de pena, de dor, de dicir, hostia, tío, estou sentindo o que escribiu este fulano. É un tema de Slipknot que se chama Snuff. Para min é unha obra mestra, non a imos ver no reso, por desgraza, porque é unha canción case acústica, que case nunca tocan, son en momentos así bastante especiais e tal, pero hostias, quen non escoitara esa canción, de feito hai unha interpretación de Corey Taylor, o cantante de Slipknot é o mesmo cantante que do Stone Sour, que é Corey Taylor. Toca o fillo tamén no reso. Como se chamaba o grupo do fillo? Sabedelo por aí? A ver se o vexo por aquí, que se vexo o nome sí que o sei. Evil, pode ser? Creo que sí, non? Igual me estou trabucando. Véntez, vale. É que non os controlo, tío. Non sei, para min Slipknot, joder, é que eu que sei. Para min Slipknot ten dos discos que máis voltas din na miña vida tamén. All Hope Is Gone, que creo que estaba Snuff en ese disco, estaba Psychosocial. É unha puta locura. Despois, anos despois, no seu momento non acabei de entendelo, pero anos despois escollei con calma o segundo disco de Slipknot, que é Iowa, que é un dos discos máis violentos da historia. É unha sensación de angustia absoluta que a mí me gusta. O sea, ás veces é como cando ves unha peli de terror, vale? Como cando hai xente que nos gusta sentir ese tipo de sensacións, non? A min, por exemplo, gustan os videoxogos de terror, gustanme as pelis de terror e gustanme cancións que me transmiten ese tipo de sensacións. E o Iowa de Slipknot non é un disco comercial, xa vos lo digo, pero eso é para velo, é para velo. Boas noites, Sislax. E despois, joder, pois hai discos... Como se chamaba o que tiña Duality? Before and Forget It.
Subliminal Verse ou algo así. Non me lembro como se chamaba ese disco. Era outra puta salvajada. Entón, Slipknot para min é un grupo que hai que ver e punto. Outro grupo con a historia bastante dramática detrás, o baixista de Slipknot, agora sí que xa non se me ven a cara, Paul Gray. Paul Gray. O baixista de Slipknot palmou, creo que foi dunha sobredose ou algo así. Eh, o batera mítico de Slipknot, que é Joey Jordison, tivo problemas, non sei se de esclerose ou algo así, tivo que deixar o tema. O guitarra de Slipknot acabou a coiteladas co irmán. Corey Taylor, o cantante, ten unha historia detrás de alcohol, drogas, depresión, loquísima. Entón, eso está super manifestado na música de Slipknot. É unha locura, é real, prácticamente real. De feito, quero que escoitedes, sina que sexa un pouco, vou vos deixar, si tedes un segundo, escoitade un pouco unha interpretación que fixo el de Snuff nun concerto en acústico el só, sen máscara, vale? Corey Taylor sen máis. É unha persoa normal, a xente que usa máscara despois ten unha cara de baixo. Despois falamos eso de vos, si queredes. Pero Corey Taylor, Snuff, que pena que non toquen isto no reso. O que pasa que evidentemente non pega no reso. Esta interpretación, eu chorei. A primeira vez que a vin, chorei, fai anos. Chorei como un puto neno pequeno, digo en serio. E penso que ao final da canción, se non chora, está a piques. Se estades mal, se estades depresivos, se estades tal, non a escoitedes. É unha canción que fala dunha ruptura sentimental, basicamente. Pero non é importante, é a dor que transmite. A versión de Slipknot é moi acústica tamén. Ao final zampei volanteira, pero en serio, ou seja, para min Corey Taylor vale a entrada. Sen máis. Slipknot para min, cando vin Slipknot no cartel xa non tive... A ver, eu ia ir ao resto de todas, non? Pero bueno, quédanos unha banda das de arriba que hostia, que é outra das miñas bandas favoritas. Agora mesmo, é certo que hai tempo que os deixei un poquinho de escoitar, porque agora ando un pouco máis polo metalcore e tal. Danme rachas, non? Hai épocas que me meto por un lado, outras que me meto por outro. A min a música pérdeme. Mólame moito, empezo dun lado a outro e aparte que me perden moitísimo, supoño que vos estades dando conta, pero me perde moitísimo as historias dentro das cancións e as historias dentro das bandas. Non o cotilleo, o sea, me importa unha mierda con quen se case, con tal. Pero o que repercute nas cancións son un enfermo, son enfermizo de ler, de ver documentais e tal. E coas bandas que me molan, pois fago moito. Entón, ben, para Twitch venme bastante guai, a verdade. Ben, Ghost. Supoño que todos máis ou menos coñecedes. Ghost é unha banda que por estética, se o vedes por estética, parecería unha banda de death metal. Para quen nunca os vise, podemos buscar Ghost Band, basicamente, pois a estética, ti ves isto e pensas que é unha banda de death metal, non? Estou bastante de acordo contigo, Gabi. Por eso os teño un pouco máis perdidos. Ben, a ver, Ghost é unha banda, para min, 50% musical, 50% teatral. E a min eso gustame moito. Tíos, a min o rollo de esconderse atrás dunha máscara, de que haxa unha historia, de que haxa un enigma e todo eso, mólame moitísimo. Entón, Ghost está formado por un líder que realmente é Ghost, ele é Ghost, non o resto da banda, porque os vai cambiando, basicamente, que se chama Tobias Forge, e que se coñeceu o seu nome non hai moito. Eu lembro cando non se sabía quen era o cantante de Ghost. Non sei, 3, 4, 5 anos, supoño que hará por aí. Entón, teñen unha teatralidade que van metendo en vídeos en redes sociais e demais, que teñen unha propia historia. A ver, en Ghost hubo, creo que 4, sendo o mesmo, hubo 4 persoaxes que cantaban, que son papas, vale? Isto que vedes aquí é que é surrealista, pero que mola moitísimo. Espera, que eu vou mover para aquí. Ben. Este é Tobias Forge, vale? Este é o papa. E estos son os espectros. Creo que lles chaman un nameless ghost ou algo así. Creo que sí.
Em, entón son os músicos, vale. É un pouco, xa vos digo, el é o líder, é o compositor e é o que fai todo. De feito, tiveron demandas fai uns anos porque todos os músicos dicían que o tipo non lle pagaba ben, colleu, chimpounos a todos. De feito, en directo graban uns, en estudo graban uns, en directo tocan outros. Pero teñen un rollo teatral no que van por 4 papas, que son os cantantes, e que van cambiando e que teñen unha historia de como morre un, de como morre outro, de como se enterran e tal. E os papas, os primeiros era Emeritus, creo que era Emeritus primeiro, Emeritus segundo, Emeritus terceiro. Logo, creo que era Papa Nígil, que creo que é este de aquí. No, este é o cardinal, non sei, que me perdín. Creo que hai 4 ou 5. Bueno, que os podedes ver aquí. E mola moito porque a mí me flipa este rollo. Por exemplo, este concretamente, se non me lembro mal, palmou en directo. Quero dicir, envenenaron en directo. Isto é teatro, vale? Entón, retiraron a este e entrou o Papa Novo, presentaron o novo Papa en vivo. É a puta hostia. Esta peña ten un show que é a puta hostia. De feito, son grandes fans de Kiss e aí se nota en certa parte, falando de fans de Kiss, que antes falábamos de Pantera. Vos sabedes que os dous irmáns Darrell de Pantera os enterraron en ataúdes pintados todos de Kiss, que Kiss os cedeu. Buscades un Google. Buscades un Google, que tal. Di Sheila, creo que o do lado da imaxe que tes destacada está a historia de todos os papas con seis en vertical. Pois sí, ten toda a pinta. Sí, seguro que sí. De feito, joder, este concretamente anda polo reso sempre un tipo disfrazado, non? Mítico, joder. Digo, yo me quedé en Juan Pablo II. Que pasa? Ti ves esta movida e pensas en principio que Ghost é unha banda de, non sei, de death metal. E non, é unha banda que hoxe en día é que bordea o pop. É rock satánico, eso sí, as letras son satánicas, eso é certo. Tobias Fork é un venado da movida esta, é un anticatólico de la hostia, e caracterízanse moitísimo polo sentido do humor, vale? É un rollo entre a sátira e o serio, non? É un rollo... É que tedes que escoitar a Ghost, que non o fixera para entendelo. Para min, hai dous discos que son o Meliora e o Prequel, que son incribles. O sea, son dous discazos. Despois, como dicía Gabi aí, a min o último non me acabou de entrar. Non me acabou de entrar e dille moi poucas voltas, non sei nin como se chama. Pero bueno, podemos mandarlle aí un tema para ir pechando, porque vaya día llevamos. Levamos aquí 2 horas e media, la virgen. Isto é un temazo, por exemplo. Pero para que vexades a diferencia entre a estética e a música. Isto non é metal mortal. Pero isto nun escenario grande do Reso, con todo o seu equipo e con toda a súa historia, de que vai molar moitísimo. Este disco fai 4 ou 5 anos destroceino, pero de unha maneira loquísima. Non sei, pareceme un bo cartel do Reso, de verdade. Pareceme un cartel onde hai moitas cosas guapas para ver. Falei con Peña do punk e tal, que están un pouco queimados, porque esperaban un pouco máis de punk americano. Non sei se algún esperaba que viñera Blink ou algo, pero estaba complicado. Entendo que non é do gusto de todo o mundo, pero do meu concretamente este ano. Máis alá das cousas que comentamos antes, non? De ter poucas bandas galegas e de ter algún nazi por aí colado polo cartel. Mirando en xeral, pareceme un grupo, o sea, pareceme un festivalón, sinceramente. É que eu paguei 185 pavos, pero entendo que as bandas que hai 4 días estaba ben pagado. O sea, non sale nin a 50 euros día, hostia, e estás vendo élite. Dentro da música extrema estás vendo élite. Entón, mólame. Di aí Solid, o directo é unha gozada, nunca os vin, tío. É unha das bandas que tiña moi metidos na miña axenda e nunca os vin, tío. Onde os biches? Solid en Madrid, cando viñeron aí a Within fai uns anos. Turbulencias di o pon todo para o tsunami, exacto. Eso é o que pasou con Bring the Noise, supoño, que estarán dividindo de meter o punk, supoño, aquí non
Non teño información, pero supoño que están dividindo en meter o punk para Xixón, para o Tsunami, e quedarse aquí con metal e o hard rock, supoño, estiveran no Resu no ano de Rammstein, certo. Eu estiven no bolo de Rammstein, pero o de Ghost pilloume currando. Non puidera ir todos os días ese ano. E que... no de Kiss tamén estiven ese ano. No, é que eu currei moitos anos fines de semana, tío. A min foderon o Resu un feixe de anos. Agora, por sorte, non curro en findes, entón sei que podo ir. Non sei se poderei ir dentro do mércoles, pero vou tentar pillar as vacacións de mércoles. Que, por certo, hoxe estou aquí a estas horas xa porque estou de vacación. Se non, polo carallo estaría aquí. Recordo un tuit que dicía que Squarehammer sonaba a Host de Scooby-Doo. Pois sí, pode ser. Di solicitate que me estou liando coas edicións. É igual, tío. Eu non estive o ano de Ghost. O día de Ghost, porque posiblemente hubo anos que fun 2 días, 3 días e que me perdín 1 ou 2. Por exemplo, este último perdínme a Deftones ali, vinos despois no Mad Cool e non puiden. Bueno, pois vaya diretiño completo temos hoxe. Teño aí para clips de la hostia. Entre Spotify o Resu. Se facedes clips e os poñedes por aí, non poñades solamente o malo que dixen do Resu, vale? Que despois me comen. Non me retracto de nada. Phil Anselmo un puto nazi, non penso estar no concerto de Pantera. Pero bueno, o resto do cartel mólame. E penso que a miña conciencia vai soportar ir ao festival e perderme a Pantera. E jódeme, repito, encantaríame ver a Pantera. Encantaríame. Isto é unha cuestión estrictamente moral. Vou irme para outro lado do festival ou vou ir a dormir unha sesta ou vou ir a ver o grupo que toque no outro lado. Vale, foi o ano de Kiss e Scorpions. Ese ano... Kiss e Scorpions non son santos da miña devoción. Ningún dos dous. Kiss teñen algunha canción aí que tal. Detroit Rock City e tal, pero non son santo da miña devoción. Bueno, peña, pois non sei que máis. Penso que podemos rematar aquí. Vou pinchar algún temiña. Hoxe non pinchamos nada de música galega porque agora tampouco me dá moito tempo. Entón, o que sí que podemos facer é pirarnos escoitando un tema de Mou, de Dios que te criu, que acaba de estrear un EP. Que acaba de estrear un EP e que lle vin nas redes sociais que debe ter problemas precisamente con Spotify, con subir a plataformas porque non lle chegou a tempo e solamente está en YouTube. É un patadón da hostia que te curres un EP. Que te curres un EP e que non saia en Spotify que non ten que sair, é un patadón. Así que vos vou deixar aí un tema. El basicamente creo que o que fai neste... Bueno, escoitei un par de veces. O que fai neste EP é facer as bases e demais, e logo os rapeos convidou peña para tal. E deimos Loita Amada. Con Loita Amada creo que pechamos o último stream xa. Pero bueno, que se poden poñer outra vez. Pero hai que ir vendo cousas novas que saen. De feito, xa vos digo que tanto Loita Amada como Mou e Socran van a estar por aquí máis cedo que tarde. Igual este mes, igual para o que ven, pero bueno. E podo dicirvos agora que estamos aquí en familia, as próximas convidadas, bueno, non sei se as próximas, pero seguro que o día 20 van a estar aquí Fillas de Casandra, vale? Que o están petando bastante gordo, e que é un grupo super interesante, que ten pouco material linda, pero que ten unha pintaza da hostia. Teñen moito talento, e o que suben é moi bo. E creo que están petando bastante guai, e van a estar aquí o día 20, vale? Xa anotado porque esa vai ser segura. E logo agora empezan a vir cousas gordochas, retrasáronse un par de cousas que quería traer porque se retrasaron un par de saídas de cousas que ides a ver en moi pronto xa. Pero vai haber cousas bastante majas por aquí. Así que nada máis. Despídome, vou vos poñer aí un tema con Hypo de Mou. Nos papamos os anuncios de YouTube. Este é o malo de YouTube, que eu non teño YouTube Premium. E nada máis. Vémonos no seguinte, que supoño que será a semana que ven, e xa veremos a ver de que falamos, e se o falamos con alguén ou eu só. Picazos e grazas por aguantarme, peña.